Buenos días. Ya, bueno, pero yo hay dos servicios. Sí, sí, dos sobre todo, que pasamos pegadas y tal. Sí, sí, fue... Sí, yo lo vi además. Candy, Jolly. Hola, ¿qué tal? ¿Qué tal? Muy bien, gracias. Vaya maravilla, ¿verdad? Sí, vaya maravilla. Para que poidan facer a precio social moitísimas vivendas máis de 20.000. Ímolo facer, ademais. Digo que hai moitos que teorizan sobre vivenda e eu prefiro que nos dediquemos a cumplir realidades. Estámoslo facendo en todas as cidades de Galicia, en varios concellos que están alrededor das cidades que tamén están colaborando con nós, que nos ceden parcelas, que nos facilitan trámites urbanísticos. É certo que os concellos tamén poden promover vivenda, e é certo que algúns o están facendo nun número moi importante ou nun número pois, casi simbólico como a día de hoxe está facendo o Concello de Vigo, pero como decía a conselleira, o importante é colaborar, ver que isto é unha tarefa de todos. Vengan esta mañá e eu gustaría continuar unha conversa que iniciamos o día da conferencia de presidentes. Había unha proposta do goberno que despois o presidente do goberno decidiu que non se votase nada ali, decidiu as súas propias propostas, pero había unha que nos parecía interesante, que era seguir facendo vivenda pública nunha cofinanciación. O goberno ofrecía o 60% e as comunidades autónomas teníamos que poñer o 40%. E, por lo tanto, Galicia é unha comunidade saneada e as outras aí dixeron que esa cofinanciación non a podían asumir. Nós podemos considerar, o que lle pedían nese momento era saber as condicións, sobre todo en plazos, porque non se pode poñer en plazos que non se poden cumprir, e non sabemos, estamos demostrando aquí, os meses que fan falta para urbanizar e despois construir vivendas, que se eses plazos son razonables, nos podemos aceptar, e despois tamén porque nos teñe que dar a capacidade, ter a flexibilidade suficiente para permitirnos facer o tipo de vivenda que sabemos que agora mesmo é necesaria en Galicia. Ya estaríamos dispostos a negociar con o Ministerio e a chegar a acordos rápidos e ter financiamento, porque máis outras cosas que estaban pedindo, constitución dunha sociedade pública para promover vivenda, nos atemos dentro de xaneiro, está promovendo vivenda moito máis rápido, blindar o carácter social, que sempre as vivendas sociais sempre teñan, o que decía antes de intervención, sempre teñan ese carácter social, é dicir, que non pasen despois o mercado libre de vivenda. Todas as cousas estamos facendo, por tanto, espero que cheguemos a un acordo, porque aparte, neste momento digo que é difícil, vendo que estamos vendo no goberno central, está ocupado en outras cousas, pero agardo que se den conta de que isto tamén hai que atender. Podría hasta entendo perfectamente que non se quere sentar con Pedro Sánchez. Está claro que Pedro Sánchez o que está buscando é unha especie de lavado de cara, non reta unha moción de censura, a demostración de que neste momento lle conviría que non fora para adiante para autoratificarse, non se atreve a plantar unha cuestión de confianza e optou por este sistema. Se o BNG non quere blanquealo, moi ben, pode empezar por non ir á reunión, pero despois non pode apoialo no seu día a día, probablemente, eu creo que estarían dicindo, pode apoialo en moitos gobernos que están en coalición, pero o primeiro é fundamental é no propio goberno central. Agora mesmo é un dos seus apoios, por lo tanto, agardo esa coherencia e que rache de xeito definitivo ata que haxe unhas eleccións co goberno central. Se quere ser coherente, se simplemente un paripé e editar unha foto, pois entón demostrará que unha cousa é o que se di, outra cousa é que se fai.